A ofrenda floral na rúa Alexandre Bóveda supuxo o inicio dos actos conmemorativos do Día da Galiza Mártir na Pobra. O concelleiro de Memoria Histórica dou lectura ás palabras de Bóveda no seu alegato en defensa da lingua e da patria galegas antes de ser executado o 17 de agosto de 1936. Mi patria natural es Galicia. La amo fervorosamente, jamás la traicionaría, aunque se me concediesen siglos para vivir. La adoro hasta más allá de mi muerte. Si entiende el tribunal que por este amor entrañable debe serme aplicada la pena de muerte, la recibiré como un sacrificio más por ella. Hice cuanto pude por Galicia y haría más si pudiera. Hasta me gustaría morir por mi patria. Bajo su bandera deseo ser enterrado, si el tribunal en conciencia juzga que debo serlo. Y este agarimo, permítaseme la única palabra gallega que empleo en el idioma que he hablado siempre y que le tengo a la tierra sagrada en que tuve la dicha de nacer, no me obliga a sentir ningún odio a España, a la que por derecho pertenezco. Solamente he cambiado sus errores y a veces sus crueldades políticas para con mi idolatrada Galicia. Posteriormente, a comitiva municipal desprazouse ata os Xardíns Valle Inclán para presentar ante numerosos veciños o bosquexo da escultura da memoria histórica elaborada por Manuel Teira. Esta escultura está inspirada en ese mundo, no mundo galego, tamén no mundo da represión, no mundo do poder e do mundo da insumisión. En ela podemos diferenciar claramente tres opcións ou tres diferencias plenamente claras. Hai na parte baixa da escultura un grupo de xente que intenta loitar contra ese triángulo. Polo tanto, ese triángulo que aparece aí, que forma parte desa detención do tempo, está na parte alta cunha grea de bestas, unha grea de animales furiosos, terribles, que si alguén intenta escapar, pois supoño que serán devorados completamente. Eses animais que aparecen aí son o poder. Está previsto que a escultura poida ser inaugurada a finais de novembro ou principios de decembro deste mesmo ano.